Vamos comenzar entonces as actividades con a conferencia do profesor Felipe Criado sobre os Montes Galegos, unha lectura arqueolóxica. Para moitas persoas aquí presentes non é necesario que eu faga alusións ao currículum del, pero quizá para algún así. En todo caso, estas alusións teñen que ser moi breves, porque o currículum de Felipe Criado é moi dilatado, ou sea, moi intenso. Entonces, direi que é profesor de investigación no Consello Superior de Investigacións Científicas. Antes foi profesor na Facultade de Xeografía e Historia, onde coincidimos como compañeiros durante uns anos. Ademais, director do INCIPIT, o Instituto de Ciencias do Patrimonio, que existe como institución, ainda que está pendente a construción da sede, que será aquí en Santiago, pero creo que está o diseño feito e todo, só falta o diñeiro, pero a crise que nos abatiu, pois, afectou tamén a isto, Pero, bueno, entre as súas actividades de xestión e de investigación, que a veces é imposible separar, ter coordinado a área de humanidades do CSIC, de ser asesor ministerial en diversas áreas, presidente da Asociación Arqueolóxica Europea, o primeiro español que ocupa ese cargo, director a nivel europeo ou a nivel americano, como tal, asesor, membro de comités que diseñaron políticas ou investigacións fundamentalmente relacionadas ou sempre relacionadas co que é a cuestión do patrimonio, logo ten unha amplísima obra de publicacións, libros, artigos, etc. É director tamén dun grupo de investigación moi numeroso vinculado ao INCIPIT, que se fixeron moitas tesis. Está aquí por todo isto, pero fundamentalmente foi convidado por desarrollar unha línea de investigación xa desde o 91, pero despois consolidando territorio desde o punto de vista tamén cultural, o territorio visto como un todo, desde o punto de vista paisaxe, dos restos ou do valor que ten a nivel simbólico, a nivel espiritual, pois esa forma de interpretar a sociedade, na que están na que está ese patrimonio. De modo que eu agradezolle moito que aceptase participar nestas xornadas e doulle a palabra aclarando ás 13, esperemos que non, se respetan os tempos non haberá problema para ter unha hora de debate. Entonces, para non alargar as sesións, deixaremos as preguntas para o final, o sea, preguntas e intervencións e non ao final de cada conferencia, porque isto probablemente leva a entorpecer, a alargar demasiado ou a retrasar o programa. Gracias. Gracias, Pejerto, gracias pola introdución, por estas verbas e gracias, sobre todo, pola oportunidade de estar aquí, que agradezo fundamente aos organizadores das xornadas, Pejerto Saavedra e Iago Seara, e agradezo, sin dúbida, ao Consello e a súa sección de Patrimonio. Primeiro, porque, efectivamente, xa resultaran moi interesantes as xornadas do ano pasado, que seguín como ouvinte, como público participante, e sobre todo porque é un tema de indudable importancia que é bo contemplar desde perspectivas moi diferentes. A perspectiva que eu quero se traer aquí é unha perspectiva desde a arqueoloxía, desde unha arqueoloxía entendida como estudio das materialidades do pasado ou incluso do presente. Así que non podo menos que agradecer precisamente o que tiveran contado que a miña posible aportación nestas jornadas e non podía, evidentemente, rexeitar a proposta. Teresa, podo falar de pé? Ou perdes a señal de audio ou algo parecido? Si me parece que sí, que non... Non, deixa,
se o fago aquí, creo que se me escoita ben. Seguro. Bueno, é que prefiro falar de pé por varias razóns prácticas. Entre outras cosas, me parece que é máis dinámico. Bueno, teño unha serie de contidos importantes que, grosso modo, son estes, pero non vou a parar nesto. Prefiro traballaros cos contidos de outra forma. Realmente a aportación que tento de facer aquí pretende explicar como esta imaxe é unha imaxe dunha fraga galega, xunto con esta outra imaxe é unha imaxe dun labradío galego encharcado polas choivas do inverno. Estas dúas imaxes explican esta outra. Esta outra é unha imaxe do tremendo patrimonio arqueolóxico que temos nas zonas de monte. E, a súa vez, esta imaxe fai máis problemática, máis preocupante esta ou esta outra. É dicir, imaxes que nos mostran como o monte está a perder o seu significado patrimonial e esa perda está a provocar que o contenedor excepcional de patrimonio que é o Monte Galego, esa sería a primeira idea importante desta intervención, non só forneza al mesmo, sino que, por lo tanto, forneza tamén o patrimonio que está nese monte. Desde outro punto de vista, con un pequeno xogo de mans, que non demasia, podría explicar ou anticipar o contido desta charla. O que quero nesta charla é mostrar como, sempre fago xugando cas mans, como unha das cousas que a arqueoloxía nos ensina sobre a paisaxe galega é como temos pasados dunha paisaxe que era así, unha paisaxe cultural que era así, a unha paisaxe cultural que era así, para chegar agora a unha paisaxe cultural que é así e que se está transformando en unha paisaxe cultural que é así. Estas 4 formas, convexa, cóncava, plana e vertical, son precisamente as formas que eu quero tratar nesta charla facendo unha arqueoloxía do monte. Como digo, a primeira idea esencial é que o monte galego é un contenedor excepcional de patrimonio arqueolóxico. Non podemos cuantificar canto patrimonio arqueolóxico, que porcentaxe de patrimonio arqueolóxico está no monte. Igual que non podemos cuantificar canto patrimonio cultural, canto patrimonio intangible, inmaterial, está vencellado co monte. Pero a mirande parte das mámoas, casi todos os nosos petroglifos, e unha chea de xacementos arqueolóxicos que os técnicos chamamos invisibles porque non se ven a simple vista na actualidade, están fundamentalmente en terreno de monte. E isto non é sollo porque históricamente, isto é un segundo dato que é importante, isto non é sollo porque históricamente o monte teña sido seguramente o 60 ou incluso o 70% da superficie total de Galicia. Non é só por isto, é polo sentido histórico e cultural que o monte tivo. Vamos a abundar un pouco nesta imaxe. Por exemplo, este é un mapa de distribución de mámoas, de túmulos megalíticos da época neolítica, desde finales do quinto milenio antes de Cristo hasta moi inicios do terceiro milenio antes de Cristo. Os 100 e pico túmulos, mámoas, que aparecen aquí reflexados, están todos eles en zonas de monte. Hai apenas 3 ou 4 que estarían en zonas de val, zonas de labradío e demais. Isto é unha imaxe xenérica, dominante. Podemos aproximar desde outra... Bueno, traía para mostrar isto un vídeo que espero que sí, aí funciona. O vídeo fai referencia, é un vídeo precisamente sobre como se configura a paisaxe megalítica do Barbanza, como se construye unha paisaxe monumental fai casi 6.000 anos, pero realmente non traio aquí o vídeo para mostrarlo como tal, que por outra banda un vídeo está disponible. Podemos baixar a voz, porque a realidade é que non... Bueno, de feito non hai voz. É só imaxe. Aproveito o vídeo. O baixo aquí, claro. Bueno, subo un pouco, porque... Aproveito o vídeo para mostrar precisamente o tipo de paisaxe no que neste caso se ubican as mámoas. Aí facemos unha aproximación aos chans de Barbanza no interior da península, enseguida vades a ver unha vista de como
a meirande parte deste patrimonio arqueolóxico se localizan zonas que claramente todo o mundo identifica hoxe como zonas de monte. E despois xa paro o vídeo, porque o vídeo vai por outra cousa que non é a temática de hoxe, non é como digo, é un estudo de como se configura unha paisaxe monumental baseada na primeira arquitectura monumental que aparece nesta parte do mundo, e en xeral aparece na Europa Atlántica. Aí o vedes o tipo de relación que teñen as mámoas directamente ubicadas, emplazadas sobre zona de monte e a carón moitas veces de zonas de labradío, de pequenos vales. Bueno, vou deixar aquí. Aunque a música a estas horas da mañá case invita a seguir, non? Para ver se damos un poquinho de ritmo ás cousas. Pero isto que estaba comentando mostra algo que desde a arqueoloxía da paisaxe que estamos facendo nós, e cando falo en plural é que non me refiro a mí mesmo, non un plural majestático, sino a toda a xente que temos traballado en grupo desde fai moitos anos, e esa xente, por exemplo, incluye a Rebeca Blanco, aquí presente. Isto levounos a unha consecuencia, a un modelo de poboamento prehistórico que é facilmente reseñable con ese gráfico que tedes na esquerda da pantalla. Se facedes unha transepta xeográfica que corte zonas de altura, de serranía, simplemente altas, e zonas de val, temos unha gradación tremendamente interesante, porque xacementos anteriores ao primeiro milenio antes de Cristo, e incluso hasta podríamos decir máis, anteriores realmente ao 500 antes de Cristo, están sobre todo nas zonas altas, nas zonas que teñen máis tarde derivado como zonas de monte. Mentras que é sobre todo a partires da segunda edade do ferro, é dicir, grosso modo, a partires do 500 antes de Cristo, que nas zonas baixas desas transetas xeográficas empezan a haber unha densidade de xacementos maior. Neste caso, o que vedes é precisamente a diferencia entre un castro da primeira edade do ferro, todavía do 800, do 700 antes de Cristo, e a ubicación típica de un castro máis tardío, da segunda edade do ferro. Ben, vou mostrar isto con outro exemplo. Neste caso, voume ao concello de Toques, que é unha zona que coñecemos con bastante exhaustividade, nunca se termina de coñecer todo en arqueoloxía polas razóns obvias que constituyen o rexistro arqueolóxico, pero temos un coñecimento global do patrimonio arqueolóxico do concello de Toques que nos permite facer o que vos vou mostrar, uns mapas diacrónicos de distribución de xacemento. Este fenómeno que estou a falar de que hasta un momento moi avanzado da protohistoria, hasta o 500 antes de Cristo, a meirande parte dos sitios se concentraban nas zonas que despois pasan a ser monte, nos dá unha imaxe que é unha imaxe inversa do que está a pasar na actualidade. Oxe, se nos subimos a calquera outeiro, o que vemos precisamente é o contrario, como as zonas de labradío, de ocupación intensiva e a densidade de poboamento está a ocurrir sobre todo nas zonas baixas do territorio. E esas zonas están ceñidas por áreas de monte. Precisamente para mostrar esta secuencia de mapas, parto desta primeira imaxe que é a cartografía dos núcleos de población tradicionales. Vou volver despois. Pero frente a iso, fixadevos... A ver, vamos por aquí. Frente a iso, fixadevos... Mellor dito, a carón deso, fixadevos onde están os castros da Edade do Ferro e fixadevos como estes castros están aínda en grande medida reproducindo efectivamente o modelo de poboamento tradicional, pero frente a iso, fixadevos que pasa cando nos pasamos ao mapa de monumentos megalíticos de mámoas, que de repente están nas zonas, podríamos decir, desde o punto de vista do mundo castrexo, do mundo tradicional, periféricas, e son onde se concentran fundamentalmente. Vou mostrar de outra forma. Este é un mapa de xacementos arqueolóxicos completo que temos nos, noso grupo de investigación registrado para o Concello de Toques.
Aí están todos xuntos. Os castros son os círculos. Hai varios xacementos medievales importantes tamén, porque eses xacementos medievales están anticipando o que a mellor sodes capaces de ver aquí, que sobre o mapa de puntos negros, que son os xacementos arqueolóxicos, aparece unha trama de puntos roxos, que son as aldeas e os núcleos de poboamento tradicional. Fixadevos de feito como esas aldeas están a encher as zonas que están empezando a ser ocupadas primeiro polo mundo castrexo, máis tarde polo mundo román, máis tarde polo mundo medieval. Pero esas aldeas, en cambio, deixan fora delas todo o que era o espacio dominante de asentamento de mámoas, de petrolífos, de xacementos neolíticos e da Edade do Bronce, etc. Vamos a ver por que ocurre isto. Bueno, estas imaxes rexistran algúns dos usos predominantes que ten o monte en Galicia. Eu penso que precisamente o tipo de público que estades nesta xa non é preciso explicarvos que a categoría monte non significa inculto, non significa abandonado, sino que a categoría, o nome monte en galego é un concepto cultural que fai referencia a un tipo de uso moi concreto, que é un uso de carácter extensivo, pero un uso que ten concentrado unha porcentaxe importante da capacidade de traballo total das familias e das unidades domésticas campesinas. Posiblemente nesta sala non é necesario facer esta precisión, que, sin embargo, en xeral é necesario facer porque o común da xente sigue a vencellar o termo monte en galego ou en castelán co inculto, co abandonado, co silvestre, etc. etc. Pero non, o monte en Galicia era todo o contrario. Era un sistema de aproveitamento da terra que fundamentalmente baseábase na que eu plantexaría, algún día habería que recoller firmas para convertir na planta nacional galega, que é o toxo. O toxo, que esténdese precisamente polas grandes superficies de monte hasta o punto de que incluso se cultivaba, se sementaba no monte, dá a base para diferentes tipos de aproveitamento agrarios, entre os cales o máis importante eran as estivadas, as cavas de roza, é dicir, a tala e quema do toxo para que o enriquecimento provocado polas cinzas do toxo poder producir rozas de cultivos de cereal, colleitas de cereal de inverno, fundamentalmente centeno ou incluso trigo do monte, que é o que tede representado aquí históricamente, un tipo de uso, podíamos falar un pouco delo, pero non vou estender, un tipo de uso que teóricamente xa ten desaparecido. Ao lado deso, o monte ten soportado unha cabaña na gandeira moi importante. Cabana precisamente que se entende porque cando os terrenos que se empregaban como estivadas eran abandonados un ano, ao sumo 2 anos despois do seu primeiro cultivo, empezábase a recuperar, antes de que empezase a crecer o toxo, empezábase a recuperar un manto de gramíneas que aportaba un pasto de grande calidade para o gando. O monte, non vou estender moito máis, porque hai que ir collendo e a máis volverá a ver seguramente aportacións nestas jornadas que traballarán o tema. O monte, ao final, é realmente un sistema de aproveitamento do chan que é tremendamente sistémico, que está tremendamente integrado, é dicir, se complementan entre sí, equilibran entre sí absolutamente todas as diferentes actividades que se poden facer en el. O monte, tradicionalmente, no que é o mundo, bello sistema agrario galego, xa que nos ensinou a evocar Buller, non era, por outra parte, un terreno simplemente afastado do que pasaba na familia. Todo o contrario, era unha parte complementaria do que ocurría nos vals. Antes facía os xogos de mans. Esta forma é realmente a expresión do que chamamos, creo que posiblemente a primeira persona que mellor utilizou este termo me parece que foi o Díaz Fierros, o que chamamos unha paisaxe cóncava.
A paisaxe galega tradicional é unha paisaxe cóncava. É unha paisaxe, ustedes representando cada uno deses gráficos, donde na aldea ocupa o val e ao redor dela se asentan as terras de labradío de cultivo extensivo e as aldeas están cinguidas por un cinturón de bosque e, sobre todo, de monte que está fornecendo, que está aportando unha elementos básicos para o mantenimento das unidades domésticas campesinas. En primeiro lugar, está aportando esa base territorial para o gando extensivo, está aportando a base territorial para as estivadas, pero tamén está aportando unha cousa básica que é precisamente o toxo. O toxo co que se fai o estrume que permite manter en aproveitamento intensivo o labradío. Non pode haber en Galiza, antes da introdución dos abonos orgánicos, non pode haber. E esta é outra idea importante para entender por que o monte entón pasa o que lle pasa en termos do patrimonio arqueolóxico. Aquí chegamos a outra idea importante que quero recalcar. Non pode haber unha ocupación intensiva, unha agricultura permanente en Galicia antes da entrada dos abonos minerais, dos abonos industriais, se non se dispón de estrume. É dicir, se non se dispón de un xeito de compensar os nutrientes que o cultivo sistemático colle do chan e non volven a él, e, polo tanto, hai que aportarllos. E para producir o estrume na cultura tradicional histórica galega, o xeito como se fai é xuntando o toxo co detritus do ganado, fundamentalmente do ganado vacuno. Hai estadísticas que falan moi ben desto. Por exemplo, a porcentaxe que me refería antes de que 2/3 partes do territorio total son monte, só apenas unha terceira parte é labradío, unha estadística que ben coñecido por xeógrafos, pola xeografía desde, creo que os anos 70 ou finales dos anos 70, se pode explicar, por exemplo, por esta relación entre toxo, estrume e labradío. Cando se podían facer estudos que agora xa non se poden facer porque os sistemas agrarios cambiaron, tecnologizáronse, entón xa non se pode estudar en directo a través da etnografía como funcionaban os sistemas agrarios tradicionales. Ainda se pode facer a través da memoria histórica ou a través da memoria oral. De feito, se falades con xente, patróns, con xente bella que coñeza eso, vos vai a decir, vos vai a aportar datos no que, por exemplo, os descubrirán que por cada unidade de terreno que se emprega para sementar millo é preciso dispor dunha cantidad de terreno 2 veces superior para sementar o toxo que produce o estrume para manter ese campo en produción constante de millo. Isto, bueno, os datos cambian según o tipo de terreno, o tipo de produto que estemos a plantar no labradío, pero, grosso modo, establecen sempre unha relación de 2:1, de 2 unidades de terra de monte, extensivo, por cada unidade de terra que empregamos no labradío. Fai varios anos, cando empecé a estudar isto, bueno, fai moitos anos, cando empecé a estudar isto, decateime dun tema que chamoume en ese sentido claramente a atención. Daquela, me parece que os historiadores modernos dos que eu sacara os datos aínda non se decataran delo. Chamoume a atención que cando empezas a estenderse durante o século XVII o primeiro millo en Galicia, fundamentalmente polas zonas baixas, polas rías baixas e aledaños, ao mesmo tempo decrecían, se veían nas gráficas de produción de trigo, que se decrecía casi radicalmente a produción de trigo que procedía precisamente do monte. A relación que establecín inmediatamente, a conxetura que establecín inmediatamente é que o que estaba a ocurrir aí precisamente é que ca introducción do millo, que é un cereal tremendamente productivo e de grandes capacidades,
o millo convértese nun obxectivo de produción estratégica, pero o millo demanda un solo moi enriquecido en nutrientes, co cal tira moito máis da necesidade de estrume. A conjetura que me fixen en aquel momento foi que o que seguramente pasa é que as unidades domésticas campesiñas nun certo momento, cando queren priorizar o cultivo do millo, decátanse de que é millor non seguir queimando o toxo no monte para producir trigo de monte, senón o gardan para producir o estrume que permita enriquecer as leiras nas que se está a sementar realmente o millo. Me parece que despois hai, creo que algún Pejerto poderá decir mellor que eu, pero me parece que diferentes datos da historia moderna, agraria moderna, máis ou menos confirman que algo deste sentido pasa. Pero, bueno, isto lo traía simplemente a colación para mostrar esta integración que existe no sistema agrario galego tradicional entre fondo de val, ladeira, zonas altas, entre labradío e monte, entre cultivo intensivo e cultivo extensivo, entre cereal e toxo, entre, en definitiva, agro, cabas de roza, etc., etc. Que é o que pasa, entón, aquí? Que é o que explica, se partimos deste modelo, que é o que explica que posiblemente podamos decir que hasta o 500 antes de Cristo non se inicia a expansión do poboamento dun xeito porcentualmente significativo nas terras baixas, no tipo de terras que van a ser máis tarde precisamente as zonas prioritarias para o desenvolvimento das unidades domésticas campesiñas. Este proceso de ocupación do val e de construción, polo tanto, desta paisaxe así, desta paisaxe cóncava, iníciase, grosso modo, desde inicios da Edade do Ferro, redondeando, 1000 antes de Cristo, se incrementa notablemente a partir da Segunda Edade do Ferro, 500, 400 antes de Cristo, e, sobre todo, como o mundo de finales do Ferro, o mundo román e o mundo da tardoantigüidade, que se asenta xa definitivamente a prioridade, a centralidade das zonas de val, das zonas baixas, respecto ás zonas altas. A partir dese momento temos claramente unha paisaxe cóncava en Galicia. Que é o que explica que antes desto tivéramos unha paisaxe convexa? Unha paisaxe no que o asentamento esencialmente está nas zonas altas. Bueno, estas dúas imaxes que presentaba ao principio dan unha pequena idea, pero vou a dar, me parece que 3 ou 4 ideas de que explican isto e xa remato. Primeiro, á esquerda temos a imaxe dunha fraga. A fraga, o termo fraga en galego é unha metáfora soberbia da espesura, da densidade, da oscuridade que moitas veces nos abrangue e impide seguir adiante, porque se tedes intentado atravesar unha fraga, sabedes dabondo que non é precisamente doado, non podedes circular por unha fraga se non é polos camiños que pode haber nela, que realmente non os hai. Iso quere dicir unha cousa. As fragas, o bosque húmedo galego se concentra sobre todo nas zonas baixas, en zonas de val, en zonas de abundancia de humedade, etc. Este tipo de bosque galego é altamente dificultoso, moi difícil de ser rozado, de ser cortado. Necesitas empregar cantidade inxente de man de obra, de forza de traballo, pero, sobre todo, dispor dunha tecnoloxía aceitada para facelo. Esta tecnoloxía vai a ser o ferro. Antes da disponibilidade do ferro, da señalización do ferro, dos instrumentos metálicos de ferro, é seguramente difícil asaltar unhas terras que están en grande medida tomadas por fragas moi densas. Ao final non é só o ferro, non é solamente a capacidade de cortar. Se tedes feito unha roza en algunha finca para o fin que fora, sabedes dabondo que cortar o árbol é solamente a primeira parte do problema, que despois hai, por exemplo, que levantar o tocón, que levantar as raíces. Iso é ainda harto máis difícil. Necesitades man de obra e seguramente tracción animal, é dicir, unha xunta de bois para tirar do tocón do árbol. Bueno,
Aí temos unha primeira explicación desto que fai que históricamente, en liñas xerais, a paisaxe galega, humán galega prehistórica, estivera centrada nas zonas altas, nas zonas que despois chamamos de monte. A vegetación densa, a fraga, facía un telón que impedía o asalto directo ou asalto con facilidade a terras que unha vez roturadas son, de feito, as máis feraces do sistema territorial galego. Son as máis fértiles, son as que fornecen mellores características para a ocupación humana e para o cultivo intensivo permanente. Son solos con abundancia de nutrientes, ben regados, reservas de auga, solos profundos onde as plantas poden arraigar, etc. Pero o primeiro problema para acceder a boa parte deses solos é este, o efecto muro que fai a fraga. Pero unha vez, incluso, que se logra superar ese primeiro problema, que se logra superar o problema da fraga como muro, e se fai a roza, se roza ese sitio, empezan a aparecer outros problemas non menos importantes. Como digo, somos quen de levantar a fraga, o telón vegetal, e podemos entonces acceder a solos profundos moi aptos para unha agricultura de carácter permanente. O seguinte problema que non vamos a encontrar é o da dereita. Perdón. Porque, vale, ahora xa dispomos do terreno, pero esos terrenos, polas características edafolóxicas que ten e as características xeográficas, topográficas e xeomorfolóxicas, son terrenos que se encharcan con tremenda facilidade, como pasa en calquera zona de labradío despois dunha época de choivas. Esta imaxe de aquí é moi frecuente na maioría grande parte dos labradíos galegos. Consecuencia, calquer campesino sabe que o exceso de auga pudre as raíces, co cal non se pode, salvo que estedes cultivando arroz, o exceso de auga é un problema. Polo tanto, o cultivo sistemático deste tipo de terrenos precisa agora, ademais, outra cousa máis, que tecnoloxías para remexer o exceso de auga, es decir, tecnoloxías de drenaxe. E isto non é tampouco doado, porque involucra a construción de infraestructuras agrarias que se teñen que planificar, que se teñen que ejecutar e que son costosas. Gabias, sistemas complexos de gaivas para sacar de aí o exceso de auga. Isto tan importante que outra forma de aproximar a paisaxe galega é precisamente falar da paisaxe da auga. En Galicia, como é unha zona na que hai auga abonda, nunca nos temos plantexado estudos de agricultura hidráulica porque, hai xente que o está a facer, evidentemente, porque a auga en Galicia non é un problema. Ollo, non é un problema traela, o que é un problema é sacala. Por iso en Galicia, nas zonas de labradío, temos espacios onde as arquitecturas da auga son tremendamente complexas. Isto nos leva a outro tema. De feito, deixo aquí a idea porque a mellor podía ser unha boa temática para algunha destas xornadas do Consello de facer unha xornada sobre a auga como elemento histórico, patrimonial, tecnolóxico moi vencellado ao campo galego. O tema que quero centrarme é que a auga, o exceso de auga é un problema que hai que manexar. A auga se retira con gabias, é complexo. É difícil, hai que planealas, necesitas moita mano de obra e seguramente a capacidade de centralizar a mano de obra para facer un sistema territorial amplio, como lle pasa nas zonas de labradío. Pero antes incluso de chegar a eso, simplemente hai o problema, como saco a pouca auga que pode haber aquí? Para sacar as augas necesitades, vou a saltar volvo despois. Para sacar as augas
Necesitades algo tan sinxelo, pero aparentemente, pero seguramente tan complexo como é a disposición de surcos. O vedes aquí nestas dúas imaxes. O surco, que é moi característico do labradío galego, é precisamente o que permite obter un manto en presencia dun exceso de agua, un manto seco para que enraícen as plantas. A auga vai pola gavia e a parte alta do surco queda en cambio máis seca. Isto é o surco galego, unha parte básica da identidade do labradío galego. Para min foi moi importante neste senso, cando eu fai anos facía estudos etnográficos de Cabas de Roza, decatarme dunha cousa tremendamente interesante. No monte, cando se fai estivadas, non hai surcos. Por que? Porque non hai este problema. Por que non hai este problema de retención de auga? Porque os terrenos de monte son máis lixeiros, están moi altos, non solen ser profundos e tampouco son pesados, é dicir, non é unha terra que este moi desmigada. Se vos colledes unha maceta, a terra dunha maceta, lle botades auga, facedes lama. Se colledes a terra de un labradío e lle botades auga, facedes lama. Pero se colledes unha terra de monte e lle botades auga, e sobre todo, se colledes unha terra de monte non empregada ata o momento, bueno, non empregada nos últimos anos, ata o momento que vos colledes o sacho e sacades o terrón, lle botades auga, que pasa? A auga se escurre entre, porque a auga se escurre entre o terrón e entre os dedos da vosa man. Por que? Porque o terreno de monte mantén unha estrutura tremendamente agregada. Isto é un concepto edafolóxico importante que fai precisamente que o exceso de auga poda migrar con facilidade do solo. Ese mesmo terreno de monte, se os poñedes a traballalo sistemáticamente para revertilo en un defeito nun terreno de labradío, o que vai ocurrir é que en moi poucos anos, 3, 4, 5, a estrutura agregada do chan, o terrón do monte, desaparece, o que tedes é terra solta, terra en pequenos grúmulos. Esa terra empeza, agora lle botades auga e volvedes a facer lama. Por eso, a roza galega non precisa unha labra de surcos. Unha labra de surcos requiere máis traballo, requiere tecnoloxía especial, etc. Unha labra de surcos requiere, xeralmente, a gran escala requiere arado. É un tipo de máis complexo de arado, o arado de vertedeira. É dicir, como mínimo arado román. Mentras que o terreno do monte se pode cultivar co sacho. Bueno, concretamente co ligón, que era o sacho reservado pola familia campesina para traballar os terrenos de monte. Aquí vemos unha diferencia tecnolóxica tremenda, unha diferencia tecnolóxica que nos aparta, que fai que esta imaxe sexa en un certo sentido, a pesar de ser útiles metálicos, unha imaxe da agricultura neolítica frente a unha imaxe que, sacándolle os componentes modernos e posmodernos que ten a foto, representa genuinamente a agricultura do mundo do ferro, do mundo román, do mundo medieval e do mundo histórico en xeral. É dicir, temos unha tecnoloxía limitada a un apero de labranza non complexo, diferentes tipos de sachada, frente a unha tecnoloxía que precisa arado, que precisa tracción animal. Unha tecnoloxía, un know-how campesino que sabe facer surcos e que quen tamén de remover o exceso de agua. Todo eso no mundo atlántico europeo son conquistas que empezan pouco a pouco na Edade do Bronce, desde un momento avanzado da Edade do Bronce, ademais, no 1700, no 1500 a.C., a partir de aí se empezan a descubrir xa o know-how e se empeza a poñer a punto os aparellos tecnolóxicos que fan falta, pero non será hasta 1000 anos máis tarde, hasta os 600 ou 500 a.C., que se empezan a adotar de forma sistemática e de forma intensiva. E entón, nese momento, cando se opera este cambio tecnolóxico que permite acceder millor ás terras baixas, ás terras de labradío. Vos vou a poñer outro par de exemplos distintos. Bueno, aquí fun a dar, porque claro, agora xa non é... Sí,
xa remato, porque xa estou... O que pasa é que non quero rematar co alcalde de Vigo, aunque por iso ainda comentarei un par de cousas, pero fui a dar unha foto precisamente do alcalde de Vigo participando, o que me parece ben, na festa da sementeira de Matamá, que é unha festa, non sei se leva 4 ou 5 anos en marcha, e que precisamente o que tenta é recuperar os xeitos tradicionales de traballar o campo, de traballar o agro e tamén de traballar o monte. Fixáramos aquí como están representadas as dúas formas distintas de traballar no logradío, un arado de vertedeira, de roda, con tracción animal, non só con tracción animal, sino con animales de verdad, con unha boa xunta de bois. Frente aquí que temos un traballo simplemente de personas, e moitas veces antes, precisamente de mulleres e de nenos, xunto aos homes da casa. Un tipo de labra que precisa o surco, un tipo de labra que non precisa surco. E aquí tedes unhas imaxes arqueolóxicas desto. Estos son excavacións arqueolóxicas. Esta fixemos no grupo de investigación, esta fixo unha compañeira vencellada ao grupo, que é Elena Lima. Aquí o que descubrimos é unha cousa que a mí me ten moitas veces emocionado moitísimo máis que outros moitos achádegos arqueolóxicos ou desacementos. Aquí non hai propiamente falando un asentamento, un poboamento, nin nada parecido, nin unha tumba. O que hai é nada menos que un campos de cultivo antigos con sinais, trouxen as fotos en blanco e negro porque creo que se aprecia mellor en blanco e negro, con sinais da labra feita co arado. Pero son dous tipos de labra distintas. Esta é o tipo de labra que se fai no monte, este tipo de labra que se fai no labradío. Aquí vedes as feridas, os surcos profundos, totalmente paralelos, simétricos, regulares, dun arado deste estilo, dun arado romano, ou dun arado medieval. Mentras que aquí atopades as sinais de arado, pero con un tipo de labra totalmente distinta que parece desordenada. Desordenada, no mundo cultural non hai nada desordenado, tampouco isto, simplemente é diferente. É unha labra cruzada, chamase así, propiamente falando, cruzada, é unha labra donde, ademais, o arado pasa sucesivamente polo mesmo sitio, por enriba dos mesmos sitios, e o tipo de arado que se emprega son arados distintos. Ben arado lixeiro ou ben arado de monte. Aí tedes precisamente a diferencia tecnolóxica. Bueno, o que explica isto que comentábamos ao principio, a predominancia dun patrimonio arqueolóxico de todas as etapas arqueolóxicas galegas hasta a segunda idade do ferro, é dicir, o 95% da nosa historia está no monte. O que explica que este no monte as cousas que vos teño rapidísimamente comentados. O feito, precisamente, de que as zonas altas do territorio, abertas, sin demasiada vegetación, sin vegetación arbórea densificada, con solos lixeiros, con solos con boas características naturales de drenaje, foron as zonas, a base territorial excepcional e principal para poder basear unha agricultura e un sistema social que precisaba dunha agricultura de baixo nivel tecnolóxico e donde, sobre todo, a capacidade de mobilización de mano de obra sustituía todas as outras necesidades tecnolóxicas que cambio fan falta no val, no que vai a chegar a ser o labradío. Evidentemente, como o labradío é moito máis rentable, iso é o que despois marca, cando se conquista o labradío, e se complementa o labradío co monte, porque o monte non se termina non se deixa de empregar, é o que marca o grande éxito que tuvo o sistema rural galego. E quería terminar con isto. Un éxito que, sen embargo, colisiona co feito de que o abandono dese sistema provoca imaxes que xa non comentarei como esta que tedes aquí. E aquí eu quería introducir un tema que seguro que volverá a aparecer nestas jornadas, máxima actualidade das últimas 2 semanas. Supoño que te habrá que falar do novo Plan Forestal galego, de a forma como o Plan Forestal parece que sanciona xa inevitablemente
que temos que dedicarnos prioritariamente a un uso do monte orientado á produción forestal, co todo o que iso involucra, que non é sollo a plaga dos incendios, e tamén o feito de que esa forestización masiva do monte vai a provocar unha perda de patrimonio intangible e de patrimonio material de altísima intensidade. Me falta por ver, de feito me quise documentar debidamente para esta conferencia, pero non pude, entón eu deixeino porque era unha parte importante, pero unha parte final da conferencia, pero vexo que na sala hai quen ao mellor pode falar, falta por ver que medidas artellas e que algunha, e me temo que ninguna, o Plan Forestal Galego precisamente para respetar, para traballar, para poñer en valor o patrimonio, o bello patrimonio que aínda custodiamos no monte. A min, cando comparo a situación de Galicia coa situación de outra terra moi semellante a galega, que deberíamos de ter máis relacións das que temos, que é Irlanda, me alucina como si algo precisamente sigue labrando a capacidade de Irlanda para ser unha economía do século XXI é que os irlandeses manteñen unha relación prioritaria co chan, ca agricultura, cos sistemas tradicionales e os sistemas vernaculares. Esa cultura, en cambio, en comparación co tipo de políticas ou tipo de valores que un observa en Irlanda, vexo que se está a perder en Galicia dun xeito totalmente irresponsable. E remato aquí. Moitas grazas.